contratas de Vigo. ¡Solución! Máis unha vez, os traballadores e traballadoras vense na obriga de realizar en accións reivindicativas para tentar frear os continuos abusos das diferentes contratas municipais de Vigo, que contan coa complicidade do goberno caballero, segundo a CIGA Servizos. As problemáticas do Museo Marco, de Linorsa, do Instituto Municipal do Deporte, da contrata do lixo FCC ou de Xardins, CESPA, seguen a ser obviadas polo alcalde. Despois da suspensión do pleno do luns, acudiron este mércores á reanudación do mesmo co obxectivo de seren ouvidos. Porén, a calada por resposta e os posteriores berros e cartaces despregados na sala motivaron unha nova interrupción. A democracia! Atentado! A democracia! Non a represión! Caballero ensaiou durante a mañá a técnica do cansazo, aguardando, quizáis, que a militancia da CIGA depuxese a súa actitude combativa e abandonase o edificio do Concello. Non podemos nin mesar. Resistireis, pechado no Concello. Porén, o presidente municipal decidiu aprazar até as 16 horas a convocatoria. Polo de pronto está suspendido este pleno e unha demostración máis das actitudes deste alcalde. Na reanudación do pleno, un dispositivo policial aplicou a dupla vara de medir do alcalde, permitindo o acceso dun grupo de persoas, mas negándolle aos operarios das contratas, vivíndose algúns momentos de tensión diante do cordón policial. E non nos deixa pasar no pleno, esta xente non sabe por qué. Que si nos sentimos se agredidos con este tipo de medidas que non proceden para nada. Aínda que só dous dos manifestantes lograron entrar de novo no pleno, grazas á intermediación do Grupo Nacionalista, o grosso do grupo foi obrigado a permanecer no exterior do edificio consistorial, desde onde dirixiron proclamas cara ao primeiro andar. Estamos en laica! Non a represión! Contrata de Vigo! Pero que sepa saber, ciño caballero, que te joder! Que te joder!